bienvenidos a este centro cultural. Centro cultural que hoxe pues, tengo un día como se le faixa a nos feliz eleno, porque este centro cultural, como todos pues, de aquí, do concello, da provincia de Coñecen, leva un nome especial. Leva un nome moi especial, que leva un nome do noso querido profesor, mestre, exemplo de un bo home que, despois de ter a desgracia de sufrir de 2 anos a emigración ao país catalán, sentiu sempre un profundo arraizamento co seu feito de ser galego e de ser galego en especial de Paradela. Isto dicímolo co orgullo que temos, que sanamente temos ese orgullo de poder decir que contamos con un fillo exemplar. Como todos ustedes recordarán, o conde Manuel Rodríguez, home o que hoxe homenaxeamos, porque é para ele unha homenaxe, estou seguro que aí cerquinha onde temos, como ele dicía, na horta do cura ou na horta de San Miguel, en algún dos seus libros, vai estar tamén desde esa emigración nova que ten, unha emigración que todos os creyentes creemos que é positiva, pois desde esa emigración sei que vai a ter un día moi feliz e estará sorrindo, como sorría comigo moitas veces cando paseábamos polo concello, visitábamos o mosteiro de Castro do Rei, o San Facundo, e con aquel profundo saber e entender que en tiña me iba enseñando a mí, eso que eu residía aquí, a conocer a sabia, yo bon que tiñemos que nos de alguma maneira por telo tan perto non nos viemos. Este premio, este homenaxe a Manuel Rodríguez López, pois, dao dado con moitos atrancos pola nosa experiencia como concello novel no que era de crear un certame literario. Hoxe estamos a entrega dese primer premio, do primer certame literario dedicado a este poema, e sentímonos felices por ele porque por fin demos de luz a un traballo, a unha idea, triste exemplo que, como decía, foi para nós, e queremos que seña tamén para os xoves. E marcamos este día dentro dunha festa dedicada á xoventude. E marcamos aí para que sirva de exemplo como un home comprometido ca súa terra, desde os atrancos que tuvo, viviu na sempre, enraizou con ela, como decía, e foi un exemplo que é digno de mirar e pode valer para moito da xoventude. Non me quero estender moito máis, porque a verdade tamén o meu sentimento é profundo hacia esta persoa que admirei moito e que admiro, e sencillamente dicir que esta, solamente dicir que este primer certame literario, pois, despois de pasar esos atrancos, viu a luz xa publicando estes traballos, houve unha participación importante nel, e bueno, temos aquí os premiados, por menos outros premiados, outro dos premiados está ausente porque se encontra estudiando fora, creo que en Inglaterra. E cabe-me, pois, agradecer a todos aqueles que participaron neste primeiro premio, os seus traballos presentados, ao xurado pola súa labor, e que sepa disculpar aos premiados por a loucura ou de arrancar os atrasos que tivemos para poder entregar este premio. Este momento está aberto xa tamén as bases do concurso para o novo, para este ano 96, a estes dos premiados que son don Agustín Hermida Castro, que o seu poema Xíbaro ganou o premio de poesía, este señor ausente, e a doña Beatriz Piñeiro Calvo, que nos honra a súa presencia, a cual felicitamos sinceramente polo seu traballo. É un traballo amplio, bonito, que desde logo aquí alguén do xurado que nos acompaña podrá decir como forma de revelacións. Pois, dix que nos perdone a demora na entrega do premio, felicitados, animados a seguir nese avivencedor, como trataron tamén ao noso querido Manuel, medios de comunicación e algún escritor. Eu coido que os escritores son un pouco como a alma dun pueblo, son os que nos fan avivecer e despertar, e hai que dicir sinceramente, quizáis, do papanatismo que estamos a vivir hoxe, porque estamos moi enredados en cousas que non teñen profundidade, que non teñen pois sentido, como é venga a película, a tele, cousas así, e falta ese espírito. Eu quero, sobre ejemplo, destas dúas personas que hoxe deban este primer premio literario, ganan con seus méritos, ha de ser un paso de entude, e para todos os cidadanos que teñamos
pues, un sentir, un espíritu de conciencia que nos aterra. He dicho esto, cabe presentar a los que formamos parte de la mesa, a Antropología Jesús Mato, creo, musicólogo, escritor, formó parte del jurado para resolver este premio, forma parte del jurado para este año, a viuda de Manuel Rodríguez López, nuestra querida Irene, e o seu fillo, Santiago Rodríguez, un eminente biólogo, traballa na Universidade de Santiago e que sigue demostrando que efectivamente leva o cerne que de seu padre. É un home comprometido con a realidade de Paradela, e é un home comprometido con nosco, e sobre todo, eu sei que o seu pai, Manolo, tamén estará moi orgulloso del, porque hai que dicirlo que o seu apoio tamén é fundamental no desarrollo deste certame literario. Dito isto, cabe me presentar na mesa, está presentada, vamos a facer unha intervención por parte do xurado Jesús Mato, e logo Santi, se nos quere facer un pequeno relato un pouco sobre a persona de seu pai e sobre o extenso da obra, non me quero estender máis, e xa pasamos á entrega dos premios. Moitas gracias. Sensible con la cultura
e promotor de que se manteña vivo o recoudo do meu pai. En innumerables actos, esta Casa de Cultura leva o seu nome, é fillo predilecto, todos actos promovidos por o noso amigo, o Xosé Manuel Mato. Quero tamén agradecer a colaboración dos membros do xurado, amigos todos que nos acompañaron nesta aventura de iniciar un certame literario, e como non, os participantes, que sen eles non teria ningún sentido todo este certame. Para a familia é un verdadeiro orgullo que se faga cultura no nome do meu pai. Primeiro porque é un salto cualitativo. El gañou moitos premios, pero é distinto que o premio leve o seu nome. Eso, por unha parte, un recoñecemento do seu labor, tanto na faceta cultural como na faceta humana. Este salto cualitativo é moito maior porque se produce en Paradela, o berce onde que viu nacer e o sitio que el máis amou. E moitísimo máis acrecentado porque ben feito, ben de parte de verdadeiros amigos, de feito co corazón. Por último, aproveitar para impulsar, non pouco que poidamos, a que este certame se siga celebrando nas posteriores edicións, porque é un aliciente para xente nova que empeza, como tamén empezou ela unha vez. Aquí temos un claro exemplo de a premiada que xa lleva unha trayectoria que vai dar moitos froitos e seguro que moito mellores. Felicitamos o premiado e tamén Agustín Hermida Castro, que non pode estar con nós. E por outra parte, porque mantén vivo o seu recordo, que eso nos enche verdadeiramente o corazón. Moitas gracias a todos por vos. Ben, entonces nos obrigamos a Beatriz que suba a recoller o premio que lle vai a entregar a viuda de Don Rodrigo López, a vez que logo lle pedimos que nos faga un pouco a súa exposición de que como ese sentir que ten para ser tan boa narradora. Boa relación de o gato que se convertiu en mosca. Me aburrí. Pois a verdade é que isto que teño un pouco de sorpresa. Eu empecé a escribir para usarnos a raíz de que comezaron a editar un periódico no meu colexio e propuxeron de facer un relato. Entón os profesores sorprendeu-lhes a calidade e a comezar a escribir así un pouco máis en serio. Entón, a historia esta do gato é unha especie de metáfora porque é un animal que vive rodeado de todo o que se pode imaginar, o gato do emperador, é tratado casi como un deus. Entón, durante un día cambia o corpo con unha mosca vulgar e vive un día de liberdade completa. Entón, o gato, e cando volve, atopase con que a mosca negase a devolverse o seu corpo, di que vive demasiado ben, que non quere voltar a súa vida. O pobre persona se non lle queda máis remedio que buscar axuda e recomendanlle nunha festa que coñece uns xoguetes que está celebrando unha festa, recomendanlle un mago que di que lle pode axudar. Entón, cando chega xunto ao mago, pensa sobre todo o que lle pasou nun día, descubre que o mago é nelo, ele non veu ninguén esa raza, entón desperta a curiosidade de querer saber de onde ven e se máis xente. O mago está dormindo, e mentre dorme vai pensando no que lle pasou e en esta nova sorpresa, e cando desperta o mago, fíxase nel, e pregúntalle por que poden falar cos animais que deixa o mago, non? Pregúntalle que desexa e o gato responde que nada e marcha.
un poco esta metáfora de que igual merece la pena a libertad y no una riqueza en un orgullo. Bueno, así, hablando de todo un poco, sé que el proyecto está dedicado a un escritor galego, quería decir que puede ser un ejemplo para la gente de nuestra generación, porque parece que algunos de nosotros somos más americanos que galegos, llevamos muchos de los compañeros de galegos americanos, pertenecen mucho más a Estados Unidos que a Galicia, parece mentira que un hombre que se crió fuera de esta tierra ame más que muchos de nos, que se va de siempre. De nada más. Bien, pues yo para rematar este acto quiero rematar con las verbas de Manuel Rodríguez López. En un dos seus contos decía: bueno, xa niño, por hoxe deixote, pero ten en conta ou coida que ainda non rematou o meu cantar. Quero dicir con esto que, como dicía neste mismo local o día que nomeábamos o fillo predilecto, Manuel Rodríguez non vai a morrer nunca. Un periodista que hoxe nos iba a acompañar aquí, causa de traballo que pudo estar, dixo del: Manuel Orestes Rodríguez, ti és eterno. Pues esto é verdade, Manuel non morrerá nunca. Nos pasaremos, a señora pasará a súa obra, aí está. Este premio é o que fai a seguir vivindo conosco para sempre. Foi un avivecedor da vida galega e por eso se merece isto. E os de Paradela sentimos orgullosos de ter este fillo entre nós. E damos por rematado este acto. Moitas gracias a todos ustedes por acompañarnos e aquí a Beatriz por desplazarse desde a Coruña a estar con nós hoxe. Moitas gracias.